Moi bo día a todos e a todas. En nome da Executiva Confederal, obrigado pola vosa asistencia e obrigado pola vosa participación. Este ano, no Día do Internacionalismo Proletario, a CIGA chamamos a un berro mundial en defensa do traballo, dos dereitos e da soberanía. Un berro de Galiza contra as guerras. Sexan as nosas primeiras palabras as da solidaridade, da loita de resistencia do pobo palestino e de condea ao xenocidio que está a levar adiante Israel. Do río ao mar, Palestina vencerá! Palestina vencerá! Dando río, hacia o mar, Palestina vencerá! O que está sucedendo no mundo está chamando por unhas novas relacións internacionais, sin explotacións, sin subordinacións, nin dependencias, fundamentadas no dereito de autodeterminación, no respeto da soberanía económica e política dos povos e das nacións. Urxe un mundo construído desde a xustiza, a solidaridade, a cooperación, a igualdade e a paz. E este 1 de maio, a CIGA convocamos 17 movilizacións no que quere ser unha xornada de denuncia contra as guerras imperialistas e a militarización da sociedade, contra a Unión Europea do capital e da extrema dereita. Pero é tamén hoxe unha xornada de loita pola defensa dos servizos públicos, os dereitos laborais e por un proxecto de soberanía para Galiza. Vivimos nun momento marcado pola ofensiva do capital neoliberal que pretende reforzar as súas estruturas de dominación de clase, a depredación dos recursos naturais e a opresión colonial sobre os povos e as nacións. A guerra e o belicismo son as ferramentas do imperialismo liderado polos Estados Unidos para soster un sistema injusto que é incapaz de xerar benestar social para as maiorías sociais, que é incapaz de resolver as necesidades básicas da humanidade e de respetar a natureza. No ano 2024, a riqueza das persoas millonarias medrou 3 veces máis que no ano 2023. A chegada de Trump é a expresión máis agresiva e violenta deste sistema en crise, recrudecendo as políticas belicistas e a ansia polo control xeopolítico, un reforzo imperial dos Estados Unidos ao que responde a imposición de arancéis e as ordes de incremento de gasto militar de todos os estados que están integrados na OTAN. Condenamos a apoloxía da guerra e a deriva belicista dos gobernos, comenzado polo goberno galego, o goberno español e continuado polos europeos, que responden ás ordes dos Estados Unidos coa OTAN como instrumento de guerra, mentre seguimos nunha crecente recesión económica e carestía da vida, con un duro, férreo control dos orzamentos públicos e que de seguro traerán novos recortes nas políticas sociais e nos servizos públicos. A Unión Europea confirma con todas as súas decisións a súa sumisión aos intereses dos Estados Unidos, mentres medra a extrema dereita e se consolida un proxecto reaccionario que prioriza os gastos militares. Unha deriva que aumenta o descreto da Unión Europea no mundo, que acelera a súa propia descomposición, mentre se nega a construir unha Europa social, unha Europa dos dereitos laborais, unha Europa dos povos asentado no recoñecimento das nacións e povos que o integran. E o máis lamentable que o goberno español está aliñado sin ningún tipo de reparo con estas decisións e con estas políticas do deseño imperialista. E ten lanzado unha descomunal campaña de propaganda recorrendo ao medo para convencer a poboación de que hai que incrementar as partidas destinadas a armamento, cando xa no Estado español se supera o 2% do Produto Interior Bruto en gasto militar e se priorizan así os orzamentos bélicos sobre as necesidades sociais.
Un Estado español que acepta plans de axuste da Unión Europea, que recortan o investimento público, que camiñan a privatización dos servicios básicos, mentras medran os sectores populares, especialmente xente nova e as mulleres, impedidos de acceder a dereitos básicos como a vivenda ou a alimentación. O Goberno español está aprobando políticas económicas e laborais que precarizan as condicións de traballo e as condicións de vida da clase traballadora. Ven executando reformas que só teñen como obxectivo rebaixar salarios e flexibilizar os dereitos das persoas traballadoras en favor do capital. Máis do 60% do emprego creado corresponde á contratación a tempo parcial, á contratación temporal e á contratación de persoas fixas discontinuas. Crece a pobreza laboral e moitos traballadores e traballadoras, aínda con emprego, ven reducidos os seus ingresos, pero as empresas aumentan espectacularmente os seus beneficios. E neste contexto, na Galiza, o Partido Popular, o Goberno galego aproveita estas políticas españolas e co seu profundo proxecto racionario e dereitoso convírteas en máis fatais para o pobo galego, provocando que vaya máis a pobreza e a desigualdade. Un Partido Popular e un Goberno galego obsesionado coa privatización e mercantilización dos servicios públicos, do ensino, da sanidade, entregado ao capital, que ten entregado ao capital e á patronal da dependencia e dos cuidados, nun país que seguimos sin ter un sistema galego de atención ás persoas maiores. Un goberno do Partido Popular que fomenta a precariedade e baixos salarios, que permite a barra libre ás empresas para que maltraten as persoas maiores e para que sigan explotando as traballadoras do Servicio de Axuda do Fogar ou as traballadoras de residencias de terceira idade. O noso saúdo solidario, a nosa aposta decidida por intensificar a loita, a mobilización e as xornadas de folga das traballadoras das residencias da terceira idade no noso país. Estamos ante un goberno do Partido Popular que practica políticas suicidas para a clase traballadora e para o pobo galego mentres avanza a desertización social e industrial en comarcas enteiras do noso país. Estamos ante un goberno do PP que mantén unha carreira desenfrenada ao servizo do capital pola depredación dos nosos recursos naturais e minerais. E a 3 días do apagón, preguntámonos por que os galegos e as galegas fomos os últimos en botar a normalidade e a ter luz ante a gran capacidade de xeración eléctrica que temos en Galiza? Por que o goberno galego optou por abandonar as súas competencias e cederlles ao goberno español? Nós xa estamos fartos de ser unha colonia e de que os nosos recursos se poñan ao servizo do desenvolvemento económico e social de outros territorios, mentre nós sufrimos todos os impactos sociais, medioambientais do expolio dos nosos recursos. Pero estamos ante un goberno do PP que non lle abonda con impoñer toda esta axenda, sino que completa a súa ofensiva contra a nosa lingua, contra o galego, intentando executar un pacto para enterralo. Por iso, 17 de maio, temos que volver a encher as rúas de Compostela. Paremos a emerxencia lingüística, lingua vital xa. En galego, na Galiza, en galego. Na Galiza, en galego. E todo isto ocorre en Galiza e no Estado, avalado por un diálogo social que enterra os nosos dereitos e que é usado como cortina de fume para impor todas estas medidas e un duro paquete de reformas laborais, de reformas da Seguridade Social que legalizan a precariedade, a pobreza laboral
e que aumentan as desigualdades e o desmantelamento do sistema público de pensións. A reducción da xornada ás 37,5 horas promovida polo Ministerio de Traballo por UGT e Comisións é fraudulenta. Primeiro, porque a xornada laboral anual media patada na actualidade nos convenios colectivos xa está moi próxima a esa cifra. E, en segundo lugar, porque a reducción faise nun cómputo anual, permitindo a distribución irregular da xornada, porque siguen mantendo vixente a reforma laboral de Mariano Rajoy do 2012 e así non se garante que poidamos salir antes do traballo. Por iso denunciamos que non estamos ante o recoñecimento dun novo dereito. Si realmente queremos avanzar en dereitos, si realmente queremos dar unha solución de máis benestar e de reparto do traballo, teñen que asumir esa reivindicación histórica do movimento obreiro que consiste en implantar a xornada semanal das 35 horas. Por todo iso, neste 1 de maio, saímos ás rúas para reclamar traballo, salarios e pensións dignas, igualdade e nunha Galiza con dereitos, nunha Galiza contra as guerras. E facémolo desde o convencimento e desde a reafirmación de que as políticas favorables para a clase traballadora e para o pobo galego non son concesións bondadosas dos gobernos, nin nacen no diálogo social. Os dereitos conquístanse loitando, porque son tempo de loita. Estamos en tempos de loita, e o tempo que tardamos en ir á folga, en ir á loita e á movilización, é o tempo que tardamos en gañar en dereitos. Compañeiros e compañeiras, ánimo e adiante. Viva o 1 de maio! Viva! Viva a clase obreira galega! Viva! Viva Galiza Ceibe e socialista! Viva!